Chámome Javier Fins e teño 36 anos. Actuar nunha cociña é sempre un reto. Acompañádeme nesta viaxe gastronómica pola ría de Vigo e o Baixo Miño. É unha experiencia que quero compartir con vos. Síntome moi cómodo traballando o produto do mar e que desde que me levanto pola mañán hasta que me vou a traballar é o que vexo, o mar. Para min unha ostra de textura é mar, tal cual mar. O primer sabor, o sabor primario, pareceme increíble. Ese punto de iodo que ten, a forma do erizo, cas púas, que hai que abrilo, que ten unha lámina, ten 5 láminas, e que hai que limpialo e aproveitase, solo eso xa fai especial. Ora xa que levo aquí moitos anos vivindo, o mellor sitio que pode haber para vivir, e para o meu oficio de cociñeiro, pois tes todo o que necesitas e ademais, pois non sei, é un lugar que inspira, non? A ensenada de San Simón, que é onde se pescan os chocos en Redondela, pois é o que lle dan o fundamento para que teña ao final ese sabor tan especial, non? Que pasa con ese choco? Que guisao, de forma tradicional, está moi bo, pero eu creo que crudo ten ese sabor especial que non o vas a encontrar en outra elaboración. O pan de porriño, pois hasta fai pouco solamente era, que xa era moito, que era a marca de o pan do porriño, e agora ten xa IXP, pois creo que isto é moi importante para o Baixo Miño, para a ría de Vigo e para Galicia, non? Foi hasta as costas do Caribe, ali desobou, e desde ali tuvo que percorrer Angula durante 3 anos, atravesar todo o Atlántico hasta chegar hasta o río Miño. Pareceme moi importante a hora de cociñala conservar ese punto crocante que ten a Angula, non? Porque eso é o que fai que sexa incomparable con outro alimento. O punto de cocción doulle moitísima importancia, pareceme esencial para sacar o máximo partido. Un pouco levar da man o que é a tradición, o mellor da tradición, e aportar pois unha visión nalgún plato un pouco máis actual. Eu diría que pois, a langosta é unha das raíñas do marisco, non? Ten un sabor un pouco dulce que non ten outro marisco. Entonces ese punto salao que ten do mar a langosta, con o contrapunto que ten a carne un pouco dulce, pois é o que yo fai un pouco especial, non? Seguramente, se o menú é meu, se vexan moitos pratos crus, encontrarémonos algas, encontrarémonos curacións en agua de mar que me emocionan moito, que me encantan, e con esos toques seguramente poderemos chegar á cociña de Javier Fins, non? É un produto moi de temporada e a min realmente os produtos de temporada destes que teñen 15-20 días xa me despertan emoción, non? De saber que chegou a época do Mirabel. Temos pois un menú tamén divertido, non? Que ao final é unha experiencia cando o cliente se senta enfrente e a idea é que se sente, que o coma, que o probe, que diga, wow, que bo está isto, non?